banda deseñada. Banda deseñada. Primeiro premio de banda deseñada, o Garaxe Hermético. E con un tema moi de actualidade, de bueno, virus e vacinas. Sí, contido científico, ¿no?, sobre virus e vacinas. Bueno, teño que decir que do Garaxe Hermético, sabes que a escola de banda deseñada que ten Kiko da Silva. Uh-huh. Entón, a autora... Colaborador del Correo Gallego. Efectivamente. A autora deste libro que se titula A Proba de Auga, Anémona de Río, é unha das alumnas. Entrou no 2013 nesta escola de banda deseñada e ao final, pois, creo que non tiña moita idea de dedicarse a isto profesionalmente ou polo menos non vivir disto, pero ahora creo que pouco a pouco valle... Ele valle tempo, co cal hai que dedicarlle, pois, hai que dedicarlle horas, pois dedícolle o meu traballo enteiro, non? Pareceme interesante o que te dicías, que é un cómic sobre contidos científicos, sobre virus e vacinas, porque a protagonista, que esta rapaza que vemos aquí, pois ela, cando remata os seus estudos, pois ela realmente é unha pinga de auga. Entón remata os seus estudios entra nun corpo. Entón vainos ensinando un pouco ese percorrido, fálanos do que son os leucocitos, fálanos do que son os glóbulos brancos. Cada un está identificado, por exemplo, os glóbulos vermellos, chamanlle tranvías porque son os que van levando todo o corpo, non? Son os que sí. Transportan oxíxeno. Entón, despois, hai os glóbulos blancos, que son os leucocitos, son os que forman parte do sistema inmune do corpo. Uh-huh. Entón, nesta banda deseñada, pois fan de policías, por exemplo. Hai alguén por aí que non se sabe moi ben o que é este personaxe que sai aquí, non se sabe moi ben se é bo, se é malo, se é un virus, pero... unha bacteria, o que é, ou algo que, ao ou final, algo que axuda, acabase descubrindo. Pero o que decía, pareceme moi interesante porque é un xeito moi fácil de entender, pois eso, o que son os virus, os que son as vacinas, uh-huh, o corpo humano por dentro, porque aí aparece, vai pasando por distintos sitios. Moi didáctico sitios, a través uh-huh, de unha banda deseñada. Para os nenos, creo sí, que... Sí, non moi pequenos, pero uh-huh, sí... Bueno, aqueles aos que empezan a gustar os cómics, non? Os cómics e a ciencia. E a ciencia, claro, non? E ainda que non lle guste, polo menos poden empezar lendo isto, meténdose nese mundo... E sabendo un pouquiño máis de como é o noso corpo, esas cousas pequenas que nos uh-huh, poden facer moito dano, e que tamén en moitos deles o que nos poden axudar, que convivimos con eles, con bacterias e con virus, uh-huh, e non nos pasa nada, aunque outros son bastante perigosos. Bueno, pois a proba de auga. A proba de auga de Anémona de Río, que é un pseudónimo, non vamos a decir de quen é, compren o merquen o libro, lean o cómic e despois xa saberán quen é realmente a autora. Gústanme, parecen moi moi manga os sí, o tipo de ilustración, verdad, pero bueno, pero son fermosas, está ben. Entón, un anaco de tempo, dedicámoslle ao cómic, xa saben. E, ademais, desde o punto da vista da ciencia, a proba de auga.